No mes de abril cumprirase un ano dende que o Centro de Información á Muller do Concello de Poio trasladou as súas dependencias ao Pazo Besada. Levamos 20 anos traballando e o cambio foi para mellor porque o espacio ofrece ás usuarias pois máis intimidade, como máis achegamento. Todas as usuarias que chegan, cando empezamos, levamos un ano xa coas oficinas novas, e cando chegan se sorprenden do cambio de la tranquilidade que inspira pois o espacio rodeado de árboles, tamén incluso o anonimato, parece que están como máis protegidas. Dende a primeira planta do edificio continúan a ofrecer os seus servizos aos centos de usuarias que precisan recorrer a eles, unha atención que poden prestar incluso de xeito máis áxil, xa que agora comparten instalacións co Departamento de Servizos Sociais do Concello. O que nos facilita a coordinación, porque tendes aquí, ao ter aquí as compañeiras, as traballadoras sociais, pois é moito máis fácil derivalas para outro tipo de recursos que dende o CIM non podemos, porque o noso asesoramento xurídico e psicolóxico e sensibilización, que estamos agora de pleno coa campaña de marzo e todo. As campañas de sensibilización son unha parte do traballo diario de atención ás mulleres, non? A campaña de marzo e a campaña de novembro son sagradas. Sí, son o pilar. O pilar, exacto. Para mellorar as instalacións, o CIM recibiu unha chegada á Xunta de Galicia. Foi de algo máis de 16.500 euros que se destinaron á compra de mobiliario e de equipos de informática. Con 16.000 euros, a verdade é que dotaron os seus espacios dunha forma importante. Eu creo que teño que felicitalos porque realmente fixeron un esforzo para cubrir todas as súas necesidades. Agradecer en esta rueda de prensa o traballo das traballadoras do CIM, todo ese traballo tan intenso que se fai durante todo o ano neste centro e que é tan productivo. Seguramente oxalá non fora que ser tan necesario, pero, por desgracia, a realidade é así. Reguera destacou que esta axuda para a rehabilitación e mellora do equipamento dos CIM conta cun orzamento para toda Galicia de máis de 760.000 euros. Na provincia de Pontevedra investíronse preto de 242.000 para estes fins, dos cales máis de 52.000 corresponden a centros de información á muller da área de influenza pontevedresa.